Politic de meterse no sindicato vertical, meterse no sindicato estudiantil, é unha forma de introducirse na sociedade, ou como é unha decisión razonada, pensada, ou unha decisión que se atopa? Porque moitas veces teño dúbidas de si Comisións Obreiras nace espontaneamente e simplemente o PC, digamos, colle esa criatura e a dirixe un pouco, ou se é intencionado. Bueno, son dous casos diferentes. Na universidade existía o SEU, pero eso non servía pa nada, entón en ningún momento se planteamos traballar dentro do SEU, a verdad, con seriedade. E aí se creou unha organización nova, primeiro o Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Barcelona e logo o Sindicato Democrático de Estudiantes na Universidade de Madrid, e logo eso se contaxiou a outras universidades. Sin embargo, de Comisións Obreiras é un pouco distinto, non moito, pero un pouco distinto, porque ao principio nacen espontaneamente. O caso máis coñecido de Perkins en Madrid, porque é donde o ano 57 volve do exilio Marcelino Camacho e alí crea a primeira comisión obreira para negociacións coa empresa, en fin. E logo o partido o que fixo foi estendelo a outras empresas, a idea de comisións obreiras. E eso sobre todo colleu pulo a partir das folgas do 62. As folgas do 62 xa se pode dicir que son, digamos, o estreo das comisións obreiras, donde a maioría dos seus dirixentes, pois claro, acaban entrando no Partido Comunista, pero non é tanto porque o partido se infiltre, senón porque os dirixentes sindicais natos simplemente se afilian por pragmatismo, porque é o partido que está tratando de recompoñer ou de restaurar o que foi o movimento obreiro en España. A propia decisión de entrar no sindicato vertical pois sigue a mismo camiño. Hai dirixentes sindicais que individualmente se poñen a traballar, como no caso de Balbina Varela en Vigo, dentro do sindicato vertical. E o partido o estende a toda España porque en aquel momento, nos anos 60, aínda existía pois boa relación co Partido Comunista da Unión Soviética, hai unha tradición leninista de infiltrarse nos sindicatos zaristas. Entón, na Internacional Comunista daquel momento era moi habitual eso. Co cual, pois imagínate o que decía antes da universidade, pois transforman zona libres as grandes empresas, podían facer asambleas, podrían organizar folgas que é ben certo que eran ilegais, pero a estrutura que se aproveitaba a estrutura legal para convocalas, ¿no? Entonces, claro, eso tamén, o decía antes, da universidade ten un precio, porque o que traballara, o partido chamaba salir á superficie, traballar abertamente os dirixentes sindicais, os comunistas, pois claro, está a Brigada Político Social actuando. E nas empresas, concretamente, tiñan unha oficina. Polo menos en Vigo, na transición en Vigo, ten moita importancia para min como empresa Hijos de J. Barreras, porque alí traballou meu pai, meus tíos. Despois da transición, nunha visita que eu fixen alí, me enseñaron o despacho da Brigada Político-Social o cual, imagínate, o sea, era imprescindible traballar con unha cobertura legal, porque a Brigada Político-Social sabía, porque estaban na oficina de al lado, que quen era cada quen e tal, e a súa afiliación e a súa ideoloxía, pero traballaban legalmente nos xurados, en fin, etcétera. E entonces eso pues, nos daba certa protección e certa posibilidad de facer asambleas, de mobilizarse, etcétera. Xurados eran os traballadores, digamos, que facían De representantes sindicales. Sí, digo porque é o término, é o término de aquela época para o sindicato vertical. Nós simplemente falábamos de dirixentes sindicales. Como era, cando vostede era neno, como era Galicia daqueles anos? Como era o Vigo daqueles anos? Quero decir, se notaba en algo que faltaba algo? Que faltaba liberdade, non sei. Home, eu creo que a dictadura en Vigo, en Galicia, en España, era moi gris, todos a recordamos con esta metáfora de blanco negro, do nodo en blanco negro, etc. Era moi gris. Pero eu, que era fillo de unha familia obreira, fui un neno feliz, porque independentemente do contexto político, eu fui un neno feliz. E na miña casa, que era por parte de pai de tradición comunista, por parte da miña nai de tradición socialista, pois escoitaba meu pai Radio España Independiente, Radio París, e recordo a miña nai berrejando, vou dicilo así, congeada, porque era, empréase moito o término no galego de Vigo, de que non, dicía meu pai que mandara pa cama ao neno, e nacín así, de noite escoitando Radio España Independiente e Radio París, sobre todo, do que me acorde. Meu pai estaba sacara da Pirenaica, esto de o que foi yunque ten que ser martillo, que é unha especie de metáfora da dictadura do proletariado, sempre repetía eso. Eu discutía con el porque eu era partidario dun socialismo en democracia, de unha maneira espontánea, porque era adolescente, no? Pero xa digo, ao final entramos todos os que tiñamos algo de conciencia política no Partido Comunista, porque era o que lle plantaba cara ao réximen de Franco, non? Na súa casa se falaba de política, pero na rúa, cos amigos e tal, menos, non? Pois, vamos a ver, na rúa, no, fora da casa eu me acordo do instituto Santa Irene de Vigo, que tiñamos un profesor, Rufo Pérez, que falaba da Unión Soviética, falaba dos tanques, íbamos a casa, comentábamos, era todo moi así, non? A ver, o profesor dixo eso, tal. Leíamos logo o Faro de Vigo e entre liñas, non? Pero claro, a prensa, por moi franquista que fora, tiña que falar de noticias do momento. Eu recordo que me impresionou moito, eso foi no ano 61, tiña eu 15 anos, como a CIA asasinou a Patricio Lumumba, primeiro ministro do Congo, no? Me pareceu unha cousa terrible, acusado comunista, era un nacionalista anticolonialista, no? Do Congo, logo, en fin, rehabilitado, e todo eso, así vivíamos. Cos rapaces, cos amigos, etc., non recordo que faláramos moito de política. En a escola de peritos de Vigo, no tempo que estuve eu, en algún destornillo, nos vestimos de obreiro, fixemos unha carroza sobre o tema da emigración, pero todo moi así, non? Realmente eu non entrei en contacto coa realidad antifranquista e, por lo tanto, co Partido Comunista, que era hexemónico nese momento antifranquista, hasta chegar á Universidade de Madrid, en parte para disgusto tamén dos meus pais, porque da miña nai seguro, e do meu pai tamén, porque el, inda que eran esas as súas ideas, pois claro, tiña medo, no? Porque o que poidera pasar comigo, non tanto o que me puidera afectar aos estudios, que ao final afectoume, claro, sino o que podía significar para a miña propia integridade, ter un compromiso político. E así, que se non, que había certa diferencia, en definitiva, entre Madrid, Barcelona e o resto das provincias. Ao final o movimento foise democrático a través das universidades e das empresas, foise estendendo. Pero ao principio estuvo sempre un pouco concentrado en Madrid e Barcelona, non? Típico. E o PSOE onde estaba? Porque sí, a súa nai era do PSOE, pero o PSOE existía. Di, hasta que chego a Madrid e vexo, pois claro, o Partido Comunista, o movimento, digamos, de resistencia, ou como queira chamar, que era o Partido Comunista. Onde estaba o PSOE? Existía naqueles anos? Mira, eu recordo que no ano 79 xa estábamos en democracia, o PSOE sacou. Fixo unha campaña con un carteliño coa foto de Felipe González e dicía, no ano 79, 100 años de honradez e firmeza. E se decía, no, e dicíase non solo nós, dicíase, sí, 30 anos de vacacións. Eu creo que o PSOE estaba moi desaparecido, non, hubo algún elemento que participou en algúns lugares, en la Universidade de Madrid, algo pode en País Vasco, tal, pero moi pouco, non? E a miña experiencia personal, miña nai é de tradición socialista, porque na familia lle chamamos don Pastor, era Pastor Rodríguez, que fora un membro destacado do PSOE durante a Segunda República, que foi condenado a morte no ano 36, foi o único que se salvou en Vigo. E eu, cando empecé a ter un pouco de conciencia política, un día funo visitar, un pouco, no? E como me veu moi interesado, me deu un libro que é Por quién doblan las campanas. Había moito temor, el se salvara da pena de, vamos, de que o matara, e estaba, había moito medo, e todo o que pode ser a tradición socialista estaba moi baixo terra, no? Os únicos que se atrevían a dar a cara eran os comunistas, non? E entonces nese sentido acabamos facéndonos todos do Partido Comunista para poder derribar a dictadura. 72, represión sindical en Ferrol, mortos incluso. Como se chega a semellante situación en que haxa disparos? Como é concebible eso? Mira, eso cadrou no momento en que en que as mobilizacións dos obreiros foi medrando, non? O sea, dixemos como empezou eso nos anos 60, nos anos 70 se fixo moi forte o movimento obreiro, e puxéronse, diríamos, moi nerviosos e atacaron con toda a forza da represión, pero é que non era suficiente a Brigada Político Social que no, perseguía as persoas que estábamos comprometidas na universidade principalmente, nas grandes empresas, etc. E aí en Ferrol, o 10 de marzo de 1972, quísose facer un escarmento, non? E organizouse esa masacre, unha ametralladora alí que matou, pois eso, a Daniel, a Amador, feriu a Julio Aneiros, etc. e outros. Non se sabe o número exacto de feridos, porque moitas balas foron extraídas de Estrangis, polo visto. Claro, porque que pasa ahora o problema? O problema que temos agora é o seguinte. No ano 1976, en Vitoria pasa algo parecido. Xa non vivía Franco, en época de Arias Navarro, se ametrallan aos obreiros sempre é un acto consciente, non? Para intentar facer retroceder, digamos, ese movimento obreiro tan forte que conseguíramos crear. E entón, nos últimos anos, os compañeiros de Vitoria crearon unha comisión pa que se investigaran os feitos de Vitoria. E iso é o que eu boto de menos en Ferrol, e o teño dito outras veces. Bueno, según os criterios actuais do dereito internacional, as víctimas das dictaduras teñen dereito á verdade, á xustiza e á reparación, non? E de Ferrol non sabemos nin quen disparou, quen ordenou disparar, nin, como tú decías, pois o número de feridos que houbo, etc. E penso que a lei de memoria democrática que vén de aprobarse é unha oportunidade de ouro para non solamente en Ferrol, sino en toda Galicia, para exixir que se saiba a verdad sobre a masacre de Ferrol e se faga xustiza cos seus executores directos e os autores intelectuais. O caso de Vitoria chegou. A xustiza argentina, non? Que está, como aquí en España, supostamente, eu creo que non é certo, pero se está argumentando de que a lei de amnistía, que era para os presos políticos nosos, pois que protexe aos verdugos do franquismo, pois a xustiza non fai nada. Entón foron alá a Argentina, están investigando a masacre de Vitoria, incluso que quixeron chamar a algún personaxe importante que naquel momento do goberno de Franco, etc. O goberno se negou a que fora alá a prestar testimonio. Se están facendo cousas e en Ferrol non se están facendo. E agora é unha oportunidade importante. Non sabemos nin quen apretou o gatillo, nin quen foi o autor intelectual. É moi importante que se saiba, porque esos son delitos hoxe en día de lesa humanidade, que non prescriben nunca, nin non hai amnistía de ningún tipo que lle quite esa legitimidade á reivindicación de que se saiba a verdade e de que se xuzgue aos que cometeron ese asesinato colectivo. Entón, cando no proceso democrático se deixa atrás esa entre ruptura e reforma, se opta pola reforma, e se deixa atrás todo iso, se acepta incluso a bandeira bicolor, se acepta a monarquía e todas estas cousas, non se acepta tamén, digamos, non ou é unha das peaxes que se pagou ou non? Esa peaxe non se chegou a deixar clara. Non sei, pregunto, eh? É unha peaxe que se pagou, porque moitas veces acusa agora a súa xeración de, bueno, son del régimen del 78, o sea, que foi un entreguismo. Era a posibilidade do que se podía facer, era que... Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, os temas agora de memoria histórica, a min ás veces me preguntan e naquela época que pensábamos deso, nos anos 70? Pois dificilmente podíamos pensar, porque a memoria histórica empezou a preocuparse polos desaparecidos da Guerra Civil. Dificilmente podíamos preocuparnos deso cando tiñamos os nosos propios mortos, torturados e desaparecidos nese momento, nos mesmos, non? Nos prendían, nos torturaban, etcétera, non? Entón, nese momento ese tema non nos preocupaba. O que nos preocupaba era o tránsito da dictadura á democracia. Polas vías que poidéramos? Pois non, a poder ser a través dunha ruptura democrática, porque a referencia histórica que tiñamos era a caída dos rexímenes totalitarios despois da derrota de Francia, perdón, de Italia e de Alemania, non? Na Segunda Guerra Mundial. Eso é o que esperábamos, non? E eso é o que pretendíamos. O problema que pasou é que non tivemos apoio suficiente na poboación para lograr unha folga xeral política, unha folga nacional que derribara dende a rúa a dictadura. Como logo se fixo, claro, nunha dirección diferente, cando foi a caída do muro de Berlín, que foi derribada a través de manifestacións, etcétera, no? Ou na primavera árabe incluso. Entonces, nese sentido, fracasamos nós, bueno, non tivemos o apoio suficiente, non é porque non o intentáramos, senón tivemos o apoio suficiente porque existía un medo que impregnaba todo. Unha minoría moi grande, non mobilizaba, pero a maioría da sociedade non se mobilizaba contra a ditadura. Había un sector que estaba de acordo coa ditadura, pois había entre os que éramos antifranquistas e os franquistas recalcitrantes, había un sector moi amplio que, bueno, que non é que fora indiferente, pero de todas as maneiras ni se ocurría participar nunha manifestación, nin unha folga, nin nada. É dicir, nese sentido, non tivemos o apoio suficiente para provocar unha ruptura democrática. É como isto, unha frase que se utiliza ás veces, é de que os de embaixo non tiñamos forza para derribar a dictadura, pero os de enriba tampouco tiñan forza para facer desaparecer, por moita represión que houbera, o movimento democrático. Non quedou outra que negociar o tránsito da dictadura democrática. E para ese tránsito, os temas que nos importaban máis é aquelo porque nós que loitábamos, que decíamos libertad, amnistía, estatuto de autonomía, e os demais nos parecían temas secundarios, incluído o da bandeira, incluído o da monarquía. O da bandeira porque é unha cuestión simbólica e ademais, bueno, fracasada desde o punto de vista digamos, do réximen e os seus descendentes, porque a bandeira solamente está nos actos oficiais e no fútbol, porque moita parte, unha parte moi importante dos españoles non te identificas, igual que pasa co himno, non sabe a letra do himno franquista que nos ensinaban, etc. Por lo tanto, unha cuestión puramente simbólica. E o tema da monarquía non é unha cuestión tan simbólica, pero nós non tiñamos forza para impoñer unha república. Entón nos parecían temas secundarios sempre e cando se implantara un réximen de libertades e parlamentario en España. Por exemplo, Adolfo Suárez tuvo o valor un momento dado de legalizar o Partido Comunista o 9 de abril do ano 1977. Semana Santa. Cinco días despois, no 14 de abril de 1977, nos reuníamos os membros do Comité Central do Partido Comunista de España por primeira vez legalmente en España no Hotel Convención de Madrid. E entón, Carrillo está na presidencia alí, sale un momento e volve e dice: me acaban de decir que hai con ruido de sables, é dicir, que hai unha presión moi grande militar. Facía 5 días se legalizara o Partido Comunista, moi dirixida contra nós. E os que están negociando cos propios militares dende o goberno de Adolfo Suárez din que sería moi importante para neutralizar esa presión que pode transformarse en golpista, moi importante aceptar a bandeira e aceptar a monarquía. Nin foi necesario votalo. Por consenso, unánimemente aprobamos polo que decía antes, que nos parecía cuestión secundaria, nos parecía máis importante que se legalizaran a todas as forzas políticas, que houbera eleccións democráticas e que puidéramos, digamos, consolidar o que estaba comenzando, é dicir, libertad de expresión, libertad de reunión, libertad de folga, etc. Sari Alabau, non sei se foi na mesma reunión ou foi en Roma. Espera, déxame rectificar a luz que nos quedamos nunha, sí, nunha reunión na que comentaba algo de... Digo, Sari Alabau comentaba, Concho, decía que era unha reunión, non sei se en Roma, non me quedou agora mesmo, teño transcribir, pero non lembro, sei que estaba Dolores Ibárruri presente, e decía que se votou, ou non, pero que se aceptou con bágoas nos ollos, algúns. Bueno, é un pouco confuso porque Dolores estivo en Roma. Estaba en Roma, sí, foi en Roma. Roma foi a primeira reunión do Comité Central que fixemos ensinando as caras públicamente, non? Pero logo a primeira, pero sin embargo os feitos esos foron no Hotel Convención de Madrid un tempo despois, etcétera. E con mágoas, eu pola miña parte ningunha, eh? É dicir, racionalmente o fundamental para nós non era nin o xefe de Estado que non decide, senón que xoga un papel máis ou menos simbólico, e menos a bandeira. Era que o Partido Comunista seguira legalizado, que se legalizaran todas as organizacións políticas e que transitáramos dunha vez da dictadura á democracia. Pola miña parte, sin mágoa. Ningunha, porque o tema é que a esencia da nosa loita era conquistar a democracia, non? O demais son símbolos que se poden sustituir por outros. Evidentemente, como consecuencia desa imposición, gran parte dos españoles, sobre todo de esquerdas, non seguimos sin nos produce máis frío que calor pois o himno e a bandeira. E ás veces o propio xefe do Estado tamén. Pensemos no emérito, que xogou un papel moi positivo no golpe de Estado do ano 80, 81, moi positivo, eu son dos que creo neso, pero que logo se comportou como un verdadeiro maleante pois coa corrupción que practicou durante moitos anos. Polo tanto, eso queda atrás. O fillo non entrou por ese camiño, máis ben foi crítico, como todos sabemos, o rei Felipe VI, pero o importante é que tivemos 40 anos de democracia, a democracia española é unha democracia consolidada, incluso cando o sector máis dereitista do PP crea Vox, hai que escoitar aos de Vox no Parlamento falar que eles son constitucionalistas. A mí me revolve o estómago. E entón me pregunto, vamos a ver, cando din eso, o din por convicción democrática ou o din porque lle gustaría que o réximen de un político en España fora outro, pero que non poden os impoñelo? Moito máis podemos plantearnos esta pregunta cando vemos que en Estados Unidos a ultradereita con Trump pois, atacou, asaltou o Congreso de Diputados e os seguidores de Bolsonaro tamén no Brasil, no? E, sin embargo, en España eu imagínome que eles lles gustaría facelo aos da ultradereita, aos de Vox, pero saben que non poden. O sea, temos unha democracia que realmente que conseguiu primeiro integrar dunha maneira espléndida a sucesores políticos do movimento dos indignados do 15M. E agora, pola dereita máis extrema, integra ao partido Vox, sempre con todas as suspicacias que pode provocar pois unha xente de ultradereita, cando a ultradereita neste momento no mundo está tendo moita forza e que se eles poideran farían o mismo que fixo Trump ou que fixo Bolsonaro. Entón temos unha democracia moi consolidada, mereceu a pena calquer pequeno sacrificio de tipo simbólico para chegar á situación que temos hoxe en día. Se acaso a democracia en España ten uns problemas de falta de calidade, pero de outro tipo, non? Que non hai non, por exemplo, democracia directa, non se fan referéndums, ou que levamos 40 anos de democracia e aínda non se pode dar un enterro digno ás víctimas do franquismo ou xuzgar os delitos de lesa humanidade, como os asasinatos políticos e como as torturas, etc. Esos son os problemas que ten a democracia. Por lo demais, é unha democracia consolidada. Había unha situación bipartidista e costou bastante e hubo moita mobilización, sobre todo no movimento dos indignados, que foi o que o que supuso un antes e un despois, e agora xa non estamos nunha situación bipartidista, estamos nunha situación máis pluralista e, polo tanto, volvendo os ollos para atrás, que quedan moi pouco o que tuvimos que ceder nese aspecto, digamos, de tipo simbólico. E o tema da memoria histórica nese momento non se planteou. É que morreu xente hasta Franco asinou pena de morte hasta o momento de morrer. E despois de Franco con Arias Navarro seguiu habendo unha represión fortísima. Aquí comentamos o caso de Vitoria, paramos pero o corte, corte de media hora. Sí. Imos facer o corte de media hora. Podemos.